Como vedes, os impostos directos, e aí nominalmente o imposto directo máis básico de IBI, de 224 millóns de euros que ten presupuestado no ano 2009 o Concello de Vigo, 94 corresponden ao IBI. É dicir, é unha regla de tres un pouco ficticia, pero sería así, se 120 pico mil vivendas que hai en Vigo censadas, xa só falando do IBI das vivendas, non do IBI de locales, incluso os parkings que tamén pagan IBI. Se 122.000 vivendas generaron unha parte importante dos 94.000 euros, suman, e hai 20.000 vivendas desocupadas, se sumáramos un 50% máis de IBI as vivendas desocupadas, nos pensamos que se podría recaudar en torno a 10 ou 11 millóns, entre 10 e 15, porque obviamente é un estudio económico máis amplio, pero que se podría recaudar en torno a eso, que supón tanto como as presións que fai o Estado o Concello de Vigo en forma de IRPF, IBI, alcohol, tabaco e as licencias de obra. Non é un asunto, o tema do IBI non é un asunto secundario. Se pode recaudar tanto como as licencias de obra, como os impostos devengados en impostos indirectos do goberno central. É un tema, polo menos, non pensamos que sexa así matemática pura, que polo menos ten que haber un debate social sobre si aumentar os impostos directos ou aumentar os impostos indirectos, ou polo menos matizar eses impostos. Non pensamos que se pode facer. E unha realidade, por exemplo, é que, como vemos aquí, o nivel de endeudamento do Concello de Vigo, o nivel de transferencias do Concello de Vigo que lle fai as administracións tamén é importante, son 70 millóns de euros, e unha parte importante do presuposto, é dicir, entre IBI e transmisión directas que fai a Xunta ao Estado, pois aí é unha parte importante dos orzamentos. É dicir, a vivenda en Vigo non ten un peso en sí pola licencia de obra. Eso non é o que aporta máis as arcas. O que sí aporta é a propiedade. Hai moito propietario de vivenda en Vigo, hai moita vivenda, hai un parque importante de vivenda, e o IBI pensamos que é alto para un traballador, é dicir, unha persoa que está por debaixo do salario medio non tiña que pagar ese IBI, pero é excesivamente cómodo para unha persoa que teña moitas vivendas de propiedade ou que nos últimos anos compraron para especular. É cómodo ter propiedade no Estado español, como veíamos, un dos países con menos carga fiscal a propiedade. Eso, unha forza que sería de esquerdas ten que priorizar precisamente ese traspaso entre imposto directo e imposto directo. Nos pensamos, o acto, unha cousa que vamos a ver o venres é precisamente as propostas, a aposta municipalista de Esquerda Unida. Hai un debate que temos que empezar a plantexar xa sobre o diñeiro dos concellos. Un é, en todas estas reformas fiscais que se fai, que facemos primeiro cos concellos? Porque se vamos a manter os concellos en financiación dependendo moitas veces do interés de economías que non son públicas, todos temos casos no Estado español verdadeiramente sangrantes, dos casos particulares que nada se falou, que incluso a persoa implicada era un famoso empresario vigués que tiña o grupo Numaria. Foi o caso de Totana, donde a un alcalde de unha población como Totana, un empresario le dá 5.000 millóns de pesetas. É dicir, o nivel de soborno que chegou a ter o sector da construcción ás corporacións públicas, donde se amenaza moitas veces a cargos políticos de forzas como Esquerda Unida por denunciar esa política, donde os concellos moitas veces non quedaba claro onde acababa o concello, onde empezaba o constructor. Ese problema, pois se a reforma fiscal ou o proceso de descentralización que está vivindo o Estado español cara ás autonomías non vai cara aos concellos, imos a ter un problema serio para refinanciar os concellos e para que os concellos sigan funcionando e, por lo menos, ser a institución que os cidadáns teñen máis cercanos. É dicir, a reforma fiscal, nos temos as propostas económicas que presentou o goberno Zapatero antes dos presupostos, en que nos votamos en contra, precisamente votamos en contra porque decíamos que subir o IVA ou subir os impostos indirectos non é unha política fiscal de esquerdas. É certo, a presión fiscal que se aumentou estes anos é unha presión baseada casi sempre, ou de unha maneira importante, aquí por exemplo datos, 68%, é imposición de impostos indirectos. É dicir, a maior parte de recaudación fiscal cando un goberno empeza en quiebra vai directamente o que todos pagamos independentemente da nosa renta. Nos pensamos que precisamente nos concellos é onde se pode cambiar esa tendencia, que a xente empece a pagar exactamente por o que ten, e empezar a hacer política social na base a xente que non ten un IBI ou un imposto, por exemplo, o que son dos rurales.
moita xente, a presión inmobiliaria e unha presión a veces mafiosa de moitas constructoras significou que se recalificaron moitos terrenos e se lle deu outro tipo de uso de acordo coa planificación urbanística. Eso significaba un aumento dos impostos derivados da propiedade. Pois hai moita xente no rural que esas vivendas non as ten precisamente como uso inmobiliario, é dicir, xente moi maior que tiña esas vivendas para uso agrario ou sistemáticamente abandonadas porque era xente moi maior. A esa xente lle supón, hoxe en día, manter 3 ou 4 leiras, que ao mellor non son edificables, pero xa sen posibilidades periurbanas, pois un montante económico. Nos pensamos que o primeiro ten que haber unha parte importante do suelo municipal, o Concello ten que ser o agente gestor do chan, non pode deixar en mans dos constructores e que eles decidan que se fai, pero sobre todo que neste país, nomeadamente na nosa cidade, unha persoa, cando máis ou menos sabe que vai haber unha reforma do plan, adquira todos os terrenos dun barrio, tipo camping, e eso a nivel impositivo non lle supoña máis. Hai que ter un pouco claro que as políticas de esquerda sempre son fiscalizar os impostos directos e fiscalizar a xente que non ten. Eso, hai unha serie de propostas agora planteadas en riba da mesa no tema dos ingresos, é dicir, non pode ser un euro que se gaña polas rentas do traballo fiscalice máis que un euro que se gaña por xogar en bolsa, por xogar en sociedades de risco. É dicir, temos un problema serio de equiparación do diñeiro, a renta do traballo ou a renta do IVA, o que todo pagamos do PAN, está pesando moito máis que as rentas da propiedade. Por iso somos un dos países, a pesar do que se diga, somos o país da OCDE donde os beneficios empresariais son máis altos. Estamos falando de medias durante os últimos 30 anos de 40%, cando a media dos países da OCDE, é dicir, todo o mundo sabe que unha empresa europea tiene un margen es bueno cando é un 13%. No Estado español os margens del 13% para os españoles sempre son malos. É unha realidade bastante preocupante. E nos pensamos que o inicio, a parte, digamos, esencial para empezar a cambiar as cousas é que precisamente os veciños sexan os partícipes de esa política. A xente que mellor sabe o que necesita o seu barrio son os veciños. A xente que mellor sabe que necesita o seu concello son os veciños. Eso sempre foi así. Desde fai moitos anos, no inicio da democracia en Grecia, o inicio das formas de democracia como foron as repúblicas venecianas, a xente tiña maior participación. Esa participación foise delegando ao longo dos anos, coas reformas liberais, foise incluso coas democracias occidentais a partir da Segunda Guerra Mundial, en técnicos e profesionais que éramos políticos. Hai que revertirse a iso. Nos concellos é posible que unha parte importante dos orzamentos empece a ser regulado, empece a ser, digamos, decidido polos vecinos. Como? En base a que modelo? Como podemos conseguirlo? Hai experiencias feitas. Nos anos 90, determinadas alcaldías brasileñas, o Estado de Belén, nomeadamente Porto Alegre, empezaban a facer unha cousa que se chamaban os orzamentos participativos. A vida conta de que aquí, pois, os orzamentos moitas veces a xente os descoñece, incluso un cidadán pide os orzamentos no Concello, nós que non somos unha forza que non estamos no Concello, cando os pedimos non nos lo dan. É dicir, os orzamentos son unha cousa moi oculta. Moitas veces desgranaros é difícil, a mí me gustaría ter máis tempo para desgranar como van os orzamentos, pero bueno. Sí que é certo que nesas alcaldías, nomeadamente alcaldías do Partido dos Traballadores, que é o partido que se goberna en Brasil, se empezaron a dar fórmulas na que os veciños, efectivamente, non asambleario, como se isto fora un chiquito, pero cunha regulación concreta, cunha utilidade concreta, os veciños empezaron a decidir ou a facer en un primeiro momento, facer propostas de en que gastar os diñeiros dos presupostos. É certo que unha parte, claro, nós non podemos decir en que se gasta o soldo dos funcionarios, ou non podemos decir en que se gasta o diñeiro que ten que ir á basura, pero hai determinadas cousas que logo veremos, porque as experiencias que están facendo no Estado español e en toda Europa, que se poden plantear. Un exemplo deso, o exemplo máis elaborado, en España hubo, desde os anos 90, unha serie de exemplos, pero o exemplo máis elaborado é Sevilla. Sevilla é unha das grandes cidades do Estado español, ten aprobado desde o ano 2003 que entra a gobernar Esquerra Unida co Partido Socialista un presuposto participativo con moitos problemas, porque o principal interesado de que isto non vaya para adelante o propio Partido Socialista non lle interesa.